Ola, rapazas e rapaces. Ben, estamos xa coa seguinte composición, neste caso estamos coa composición de texto histórico número 3. Esta composición é sobre a restauración de Fernando VII e tamén o inicio da restauración do absolutismo. Este sería o tema central. É un tema que abrangue durante todo o reinado de Fernando VII, dende 1813 ata 1833. É unha etapa de recuperación do sistema previo do antigo réxime, por eso recibe o nome de restauración, e isto temos que ligar, como sempre, no noso contexto. Unha vez teñamos claro o tema, no contexto sempre podemos analizalo dende dous puntos de vista, un punto de vista internacional e un punto de vista doméstico ou un punto de vista interno, non? No punto de vista internacional, o que mencionaríamos aquí é o fin do Imperio Napoleónico, o fin do expansionismo napoleónico e o inicio dunha etapa que en Europa se coñece tamén como a etapa da restauración, da recuperación do antigo réxime e da recuperación do absolutismo. Eso no que respecta á política internacional. Na política interna do que temos que falar é da finalización da Guerra de Independencia trala firma do Tratado de Valencay. A partir de aquí arrancaremos todo o noso comentario desta composición de textos históricos. En xeral é unha composición bastante sinxela, onde podemos seguir un ritmo cronolóxico e onde se busca que analicedes cada unha das etapas, cada unha das características presentes nestas etapas do reinado de Fernando VII, onde podemos distinguir tres etapas. Unha primeira etapa que recibe o nome de sexenio absolutista, entre 1814 ata 1820, unha segunda etapa que recibe o nome de trienio liberal entre 1820 e 1823 e, por último, a década ominosa que vai dende 1823 ata a morte do monarca en 1833. Se lembrades, en 1813 firmase o Tratado de Valencay, en 1814 volve Fernando VII e cando chega se atopa unha situación un tanto difícil. Por un lado ten aos liberais que buscan que el aprobe e recoñeza toda a labor legislativa das Cortes de Cádiz e, por outro lado, ten a un sector absolutista, ultrarrealista, que o que busca é recuperar e volver outra vez aos principios do absolutismo, algo que el quería. De feito, el recibe un documento que se coñece co nome do Manifesto dos Persas. De feito, este pode ser perfectamente un fragmento deste documento, podería ser o primeiro documento que temos que analizar, onde se lle pide que recupere todos os principios do absolutismo e analizan toda esa labor legislativa das Cortes de Cádiz como un ataque, como unha afrenta en contra dos principios da tradición da monarquía. El, por suposto, como bo absolutista, o que fai é recuperar os principios do absolutismo, abole toda a labor legislativa, a Constitución de 1812, todos os decretos aprobados previamente, e restablece os principios do absolutismo. Unha vez se abole toda a labor legislativa de Cádiz, iníciase esta etapa de volta ao absolutismo. En primeiro lugar, temos que dicir que el crea un goberno de camarilla onde están presentes os principais xerarcas da Igrexa e asentes tamén nobiliarios que o apoiaron con ese manifesto dos persas. Gobernan dun xeito vingativo en algúns casos, sen un aparato administrativo moi claro, non? A partir de decisións que en algúns casos obedecen a intereses persoais. E, por outro lado, levouse a cabo unha persecución constante dos liberais. Estes liberais, unha parte, tiveron que ir ao exilio e outra parte continuaron a súa labor política dende dentro, sobre todo a través de asociacións secretas. Foron estas asociacións secretas parte do exército de carácter liberal os que levaron a cabo multitud de intencións de volver a recuperar ese liberalismo a través de pronunciamentos. Os pronunciamentos son golpes de Estado, levantamentos dunha parte do exército que o que buscaban era un cambio no goberno. Temos diferentes exemplos. Un caso pode ser o pronunciamento de 1815 de Porlier, que se fixo na Coruña, ou, por exemplo, o pronunciamento definitivo desta etapa foi o pronunciamento de Rafael del Riego en Cabezas de San Juan, Sevilla, en 1820, que consegue triunfar e acabar co sexenio absolutista e recuperar de novo a labor legislativa das Cortes de Cádiz. En 1820, polo tanto, iniciase a segunda etapa, o trienio liberal, que vai dende 1820 ata 1823.
Foi unha etapa, como digo, onde se recupera toda a labor legislativa das Cortes de Cádiz, tanto a Constitución de 1812 como tamén os decretos que se aprobaron previamente. Todas as reformas liberais reciben un novo pulo, como por exemplo as desamortizacións que se levaron a cabo neste momento ou o peche incluso de conventos. O que pasa é que neste momento observamos unha primeira división interna dentro dos liberais, distinguindo por un lado os moderados ou doceanistas que buscaban o restablecemento da Constitución de 1812 sen modificacións e por outro lado temos os exaltados que querían restablecer a Constitución de 1812 pero profundizar un pouco nos principios liberais, sobre todo no que respecta á división de poderes e o poder do monarca. A división interna lle temos que engadir outros problemas que tivo o trienio liberal e que explica a súa finalización en 1823. Algúns destes factores e de elementos que temos que ter en conta viñeron dende dentro e outros viñeron de fora de España. Os que viñeron dende dentro temos que dividilos en dous aspectos. Por un lado, o papel que xogou Fernando VII, onde sí que é certo que el admite e firma a Constitución de 1812, pero o seu papel foi completamente contrario. El tratou de vetar e poñer cortapisas a toda a labor que levaban de goberno que levaba a cabo o goberno e tamén que levaban a cabo as Cortes. E por outro lado temos tamén os ultrarrealistas, fixeron moitísimo ruido os voluntarios realistas, que eran guerrillas que actuaron sobre todo na zona de Navarra, de País Vasco, nalgúnas rexións do Maestrazgo, xogando un papel importante na inestabilidade do momento e, ademais, lle temos que engadir tamén a un factor externo, é que a Santa Alianza interviu en España para acabar co goberno liberal do mesmo xeito que fixo noutras revolucións liberais que tiveron lugar en Europa. No caso de España, se lle encomendou a Francia a intervención enviando o exército coñecido como os 100.000 fillos de San Luis, liderados por o duque de Angulema, que chegan a España en 1823 e acaban con esta experiencia liberal. Unha vez Fernando VII recupera o seu poder absoluto, restablece gran parte do funcionamento do goberno, das institucións, dando comezo á última etapa do seu reinado que se coñece como a década ominosa ata 1833, ata o ano da súa morte. Un dos principais obxectivos do seu goberno foi a persecución dos liberais, onde os voluntarios realistas xogaron un papel moi importante como a policía e como a control da difusión destes principios liberais que cada vez afectaban a máis sectores da sociedade española. Temos que dicir que a restauración da monarquía absolutista non foi completa, é dicir, Fernando VII recuperou todo o seu poder, o que pasa é que non restableceu o absolutismo, non restableceu o antigo réxime ao 100%. Por exemplo, non se restableceu nin se recuperou a Inquisición e, por outro lado, abandonou ese goberno de camarilla e tratou de introducir reformas de goberno e administrativas para crear unhas institucións políticas propias. Non todos aceptaron esta política de Fernando VII de non recuperar todas as institucións do antigo réxime. Son coñecidos como os ultrarrealistas. Este sector ultrarrealista, ao ver que non se restablecían todas as institucións, o que fixeron foi apoiar a Carlos María Isidro, irmán de Fernando VII, que realmente era o sucesor de Fernando VII, xa que este non tivera fillos neste momento. En 1829 contrae matrimonio con María Cristina de Borbón e efectivamente consegue ter fillos, en concreto dúas fillas. Dúas fillas que neste momento non poderían reinar pola lei sálica que aprobara Felipe V un século antes, que se imposibilitaba a raíñas, ás mulleres a poder reinar. É por iso que se aproba a pragmática sanción de tal xeito que Fernando VII aseguraba a súa linaxe, aseguraba a súa filla Isabela como herdeira, como princesa de Asturias. Ante estas circunstancias e aproveitando a situación de debilidade de saúde de Fernando VII, trataron de acabar eliminar a pragmática sanción e volver a restablecer a lei sálica no coñecido como os sucesos da Granxa, onde participaron ultrarrealistas que estaban no goberno e tamén o propio Carlos María Isidro. O que pasa é que Fernando VII recupera a súa saúde e volve outra vez de novo a restablecer a pragmática sanción, asegurando a herdanza de Isabela II. Unha vez temos claro isto, partiremos xa directamente a nosa conclusión, onde poderemos, ademais de facer unha breve síntese, analizar un pouco os efectos de todas estas decisións que marcaron o fin do reinado de Fernando VII,
fin do reinado co alonxamento do sector ultrarrealista, a entrada no goberno dun sector máis moderado e próximo ao liberalismo, iniciase un proceso de transición que chegará ao inicio e ao establecemento e posterior consolidación do Estado liberal, toda vez que o sector ultrarrealista seguiu apoiando a Carlos, serán coñecidos como os carlistas, iniciando tamén ao mesmo tempo que se establece ese Estado liberal unha guerra civil onde se enfrontan estas dúas perspectivas, por un lado o absolutismo e por outro lado o liberalismo.